Ola, eu son Julia García Ramallo e isto é Un Minuto Azul. A palabra que me tocou foi a sacada grande e pequena, que no mar a sacada é un movemento que se emprega para describir a relación entre as mareas e a costa. Este termo, derivado do verbo sacar, refírese á retirada da auga que pode ser brusca ou suave. Cando a sacada é grande, a auga erguese con moita forza, deixando ao descuberto pedras e bancos de area, ideais para o marisqueo. Pola contra, a sacada pequena é máis lenta e menos perceptible. En galego esta palabra emprégase historicamente para describir o refluxo do mar, e os mariñeiros saben ben do seu impacto. Noutros idiomas, como serían o castelán, o francés, o inglés ou o portugués, tradúcese da seguinte forma: retirada do mar, reflux, ebb tide e reflux. Galicia, especialmente en Rianxo, o que marca o ritmo de vida mariñeira é a sacada. E esta é moi importante de ler para as persoas que viven desto. E ata aquí o meu